Coa presentación do disco de Cibera, que tamén temos a David Cibera presentando o disco, pero este momento do baile, baile. Hola, Leni, boas noites. Hola, que tal? Boas noites. En primeiro lugar, como está a clasificación neste momento? Que estamos en fase xa moi importante. Estamos na primeira volta da eliminatoria. Estamos eliminando xa xente, en fin. Imos poñer o cartón para que a xente saiba na casa quenes son estas 8 parellas que están concursando nesta primeira volta. Polo de agora, só temos 2 parellas con puntuación, os arnantes de Paio Saco con 7 puntos con 5 e os chapeludos de Chapela con 6,5. E hoxe, a ver que pasa cas parellas que temos aquí. Bueno, vamos a presentar en primeiro lugar os músicos, por favor. Forte aplauso para a nosa charanga. Xurado. Moi ben, rapaces. Monse Rivera, boas noites. Boa noite. Carlos José, boas noites. Hola, Carlos. Enrique Penabaz, boas noites. E Sonia María, os nosos Hola, catro boas noites. María, boas noites. Participantes, bailadores, Temos por favor. 2 parellas que veñen a participar. Ao meu lado, forte aplauso para Sira e para Fran, os golfiños de Ribeira. Hola, Ribeira. E da outra banda, Hola, dereita da pantalla. Alberto e máis María Jesús, que chegan dende Culleredo, os festexeiros de Culleredo. Forte aplauso tamén para eles. Hola, Culleredo. Por favor, Ribeira, son vostedes os primeiros. Vou poñer o cronómetro Teño que máximo. anunciar que mañán temos 2 seráns moi importantes. Bastaría. Un en Rianxo e outro en Baladares, no Centro Cultural Novo, en Vigo. Moi ben, felicidade, Rianxo, Baladares, 1, 2, 3. Ribeira, no vai de baile. Cambio de parella. Imos cos de Culleredo, os festexeiros, arriba. Arriba, Culleredo. Cambio de parella, outro Imos ritmo. cunha xota cos golfiños de Ribeira. Aí vai Ribeira.
vamos con agarrado, recta final. Los parellas. A bailar todo. Que chova. Estamos en primavera y desde que chova, que vente, que no vamos igual. Bueno, muy bien. Bueno, a ver, mucha lucha no hay de... Perdón, que teño unha chamada que estamos falando